Nanta con Camper o que busca é satisfacer un mercado cada vez máis exixente, non? Que está sempre buscando o máis saludable, non? Se busca un crecimiento lento, non? Non queremos crecimientos, non buscamos que, como todos os produtores que criamos na casa a nivel doméstico, non queremos que os animales crezcan de forma moi rápida. O que buscamos é, temos outro obxectivo, é dicir, buscar producir animales sanos, non? Ben alimentados e con resultados óptimos tanto a nivel de sabor tradicional, non? Como que é o que buscamos, é criar de forma artesanal. A gama Camper está disponible para as etapas reproductivas e de produción de avicultura e coellos. Tamén dispoñemos dunha línea duns produtos especiais para aves de raza, para reproductoras e recría, non? Especialmente indicado para eses tipos de aves que van a concurso ou para criadores, pero especialmente o noso potencial e a nosa forza témola no que é a avicultura, non? Camper puesta e Camper broiler, que son para a avicultura, e tamén dentro desa propia gama temos distintos tipos de produto en función tamén non só da idade e do momento reproductivo do animal, senón tamén un pouco tamén adaptando ao clima, non? E a época do ano na que estamos. A gama levamos desde 2013, salimos cos produtos básicos de galiñas, polos e coellos, e a partir de aí fomos desarrollando distintos tipos de produtos en función das necesidades do mercado. A alimentación máis tradicional está feita a base de materias primas nobles e de cereales seleccionados, pero sin renunciar a innovación, non? Aos grandes avances nutricionales. De feito, Camper está formulada con plantas, extractos e aditivos naturais, que non leva ningún aditivo químico, que é principalmente o que nos diferencia. Con isto que conseguimos? Pois que haxa un equilibrio na flora digestiva do animal, aportando moita máis seguridade digestiva, conseguimos que asimile mellor os nutrientes aportados no alimento e, lóxicamente, unha mellora no benestar dos animais. Lanzamos un produto novo que nos proporciona, enriquecido con fuente de omega 3, que isto que nos reporta no produto final, nos ovos, que nos proporciona ovos enriquecidos con omega 3. Despois tamén o que temos son dous suplementos en formato de 3 kilos para aves e para coellos, que nos axuda a reforzar os nosos animais, pois, no que falaba antes, en momentos de estrés térmico ou momentos de frío, cando baixan as horas de luz e mala temperatura, sobre todo para eso, ou outras necesidades, non? Tanto para reforzar a nivel de calcio, de fósforo e vitaminas e oligoelementos que lle aportan os animais. Os tamaños de envase temos 25 kilos e 10 kilos, que son para avicultura, galiñas, polos e coellos. Despois os formatos máis especiais, como son os suplementos, temos en 3 kilos, o omega 3 de momento temos disponible en 5 kilos, con futuro telo a 25. O Aves Starter, como son produtos de pequeno consumo, porque son as aves moi pequeniñas, tamén o temos en 5 kilos, disponible en 5 kilos.